Moi ben, xa teño a todo o mundo un pouco alterado. Eu onte xa dixen, vou falar sin ser algo que teño aí perfectamente atado. Que xa sabedes que os meus vídeos van un pouco disto, pensar. Daquela vamos pensar hoxe. Teño por aí a xente que me di, porque eu son galega e a miña identidade é defender todo o xusto sendo galega. Alguén pregunta por aí que cousas se poden meter á nosa cultura e cales non. Cousas deste tipo. Primeiro, quero arrancar e vou falar desde a observación propia cando eu si que era activista e participaba de todo lo bueno. Da miña observación é máis o polo que saín de todas esas cousas. Ten que ver coas AMPAs, co ensino e especialmente a miña grande observación fíxena cando al 11. Chegaba al 11, aquelo das reválidas e tal, e desde as AMPAs e o profesorado, supostamente en bloque, estábamos contra esa nova lei. E eu lembro algunha manifestación a que fun, que de repente chegaba unha cunha bandeira lilá co símbolo feminista, outros ca bandeira arcoíris. Chegaban os de galego, máis galego nas aulas. Chegaban as comisións NEAE, ca súa pancarta, ensino inclusivo e non sei que. E eu, o lema principal era non al 11, non ás reválidas. É dicir, están redactando unha nova lei e queremos que se mude o texto. Daquela, o teu feminismo hoxe aquí non pinta nada. A túa orientación sexual hoxe aquí non pinta nada. O alumnado NEAE en exclusiva hoxe aquí non pinta nada. E centramos o foco. Que esas causas sexan xustas non quita que metelas todas na manifestación rompe o foco de queremos que se revise ese texto, que se redacte de outra forma, que non haxa reválidas. O foco reválidas era moi bo. Era como un cambio moi grande, colocámolo aí. Se nos escoitan, xa ven todo o que está debaixo. Mais o día da manifestación, resulta que ese día sí que temos que simplificar a algo, a unha consigna. Non al 11, non ás reválidas. Ti ibas para ali e chegaban os de o galego, porque os rapaces non falan galego. Eu lembro unha na Coruña, que ademais foi espectacular, porque as dúas federacións de AMPAs, hai unha que é centralista e hai outra que é de la galleguidade, saían de puntos distintos cun percorrido distinto para dicir non al 11 as dúas. Mira, a min, se estou contra esta lei e resulta que ti votas ao PP e és centralista, hostia, pero, sabes? Ese é outro tema tamén, que non entraba hoxe aquí. Ti mirabas, hai aquí 400 bandeiras e pancartas dicindo cousas diferentes. E de que ia isto? Día da Patria Galega. O Día da Patria Galega é que naciu outro día, nos anos 70, que tampouco non estamos falando de que isto temos superadísimo. Fala de Galicia e do seu caso concreto e das cousas que lle pasan. A nivel cultural e a nivel político. Se ti agora dis o Día da Patria Galega estamos por todas as causas xustas, que conmemoramos ese día? Todas as disidencias políticas? Todos os países colonizados históricamente? Todos os... A ver, centrémonos. Porque eu isto vino, que ademais é unha cousa que está pasando en sociedade,
por todo o mundo. Eu vi no Día do Traballo, o día 1 de maio, saen aí antiimperialismo, OTAN non. Fascismo fora de non sei que. Cada un co seu. Pero, daquela, que día é? Alguén está berrando, clase obreira, alguén está berrando, pois, hostia, contratos, pois, non a contratación, es que está boísima, externalizada en Galicia. Non digas antiimperialismo. Di que non queremos contratación externalizada con multinacionais. Non aos contratos a tempo parcial, que hoxe son super habituais. Non, isto non o está berrando ninguén. Porque hai tal mestura de todo que non nos centramos. 25 de xullo, se é un día no que podemos conmemorar calquera cousa, non é o Día da Patria Galega. É un día que, bueno, que mesmo pode ser o Santiago Apóstolo. E aproveitamos para... Sí. Eu vexo así. Isto é como cando no 25 de novembro, que isto tamén se din que erradicación da violencia contra a muller, hai que visibilizar todas as violencias. Home, se das 2 pasos máis, ao mellor é o Día da Paz. E non o Día da erradicación da violencia contra a muller. Os días créanse para visibilizar realidades concretas. E logo podemos ser un pobo solidario, podemos ser, home, espero que sexamos persoas xustas. Pero por que temos un Día da Patria? E por que ese día se debe respetar? E non é o día do feminismo, non é o día do orgullo, que xa foi agora todo un mes, non é o día de todos os países colonizados. Non o é. Non é o día da paz, estamos contra a guerra. Non é ese día, é o Día da Patria Galega. E logo está a simboloxía. Di, que podemos meter na nosa cultura? En principio, eu creo que non podemos meter nada. Se estamos falando dunha cultura históricamente maltratada, dunha lingua que non quedan nin 40.000 nenas e nenos que falen habitualmente en gallego, non temos nada que meterlle aí. Se realmente queremos protexela, como dicimos, non lle metemos nada. E iso non nos coloca fora do mundo. Colócanos desde esa soberanía cultural. Isto é o noso. E despois está a outra versión que a veces cando penso, digo, e que ao mellor non é importante. A veces tamén penso isto. Digo, ao mellor, evidentemente, vivimos nun mundo global e ao mellor a nosa cultura non é importante. Quero dicir, tamén podemos valorar, que máis dá? Poderíase valorar. Non importa. Día da Patria. Bueno, hai cousas moi graves no mundo e, tampouco estamos tan mal. En serio, tamén poderíamos valorar isto. Podémolo valorar, eu ás veces penso, digo, ao mellor tamén son eu repugnante, a min que me importa, se falan castellano, porque falan castellano, se falan en inglés, pois mira, vivimos nun mundo global. En serio, que eu penso, ao mellor estou aquí eu flipándome cunha cousa que é inevitable que acabemos sendo eso, unha identidade híbrida dentro dun mundo global. E que nos quede aí unha pandeireta e uns cuantos grupos que di así rollo indíxena, mira, antes isto era así, pero agora xa non é. Non sei, pensemos. Para min o problema social hoxe é esa aceleración lévanos a querer todo, e teño que dicir todo, e
e non ser quen de pararnos, separar as cousas, sen restarlle importancia ás outras cousas. Sí, centrarme, joder, cada conmemoración nace para algo. E iso debe respectarse. Que as outras causas sexan xustas e que ao final caes nunha injustiza ca túa propia patria, que é cargala no seu día de todo o que é xusto. Pero é xusto para a túa patria non poder dicir, cona, esta é a nosa particularidade. E hoxe vímola dicir. E ti que és ecoloxista, moi ben, pa outro día. Ti que és feminista, pa outro día. Ti que és gay, pa outro día. Ti que tes, cona, déixanos un día. Pois sí, po parecerabos que soa moi mal, pero pa min soa perfectamente.